Vai, así foron. Tres xogadas que mostran que definen o que pasou sobre a pista. Ángelo Caloiaro finalizou cun mate a primeira recuperación de McGrath. A segunda acción, outra vez con Bonnie McGrath de protagonista. Robo de pelota para encender a unha afición que presaxaba un encontro máximo. Pase mirando tendido e tripla do herói da noite, Adam Wacinski. Obradoiro xeron vendaval. O recital en defensa engadíos e outros dos destacados, Iman Tarbencius. Gran traballo atrás e adiante do lituano. Anotou 15 puntos. Ante un Cai que nunca lle perdeu a cara ao choque, o Río Natura Monbús e a so descanso 9 puntos arriba tras a tripla de Adam Wacinski. Na continuación, o novo neno mimado do rodeurismo completou unha actuación sublime. Wacinski fulminou todos os seus registros persoais. 36 de valoración, froito dos 30 puntos nunha serie de 6 de 7 en triplas, 4 de 8 en tiros de 2, 4 de 5 en tiros libres. A todo isto sumou 8 rebotes. Wacinski realizou un encontro quasi perfecto. O polaco é o referente dun equipo que espertou grandes expectativas nos aficionados. Uns aficionados que o despediron coa gran ovación da noite cando Moncho Fernández o levou ao banco. En fin, un partido da relamerse. Hemos empezado bien. No tendría multa, eso digo. Al final del cuarto revelamos un dos segredos do vestiario obradoirista, en este caso de Wacinski. A poción máxica en forma de cebada. Seguro que axuda a hidratación logo do esforzo. En calquera caso, había motivos para a celebración, tanto polo traballo colectivo como pola contribución individual do polaco. O tirador do Obradoiro con 36 puntos de valoración foi elixido o mellor xogador da xornada. O mellor xogador da xornada viuse en Santiago. Adam Wacinski liderou a vitoria do Río Natura Monbús sobre o Cai. O seu mellor partido no Obradoiro é un dos mellores da súa carreira. Probably one of the best, yeah. Estamos un gran equipo e isto é moi importante para estas cousas. Certo, Wacinski foi o que máis brillou, pero non o único. Caloiaro volveu deixar detalles como este mate. E McGrath tamén empezou o partido adornándose con estoutro pase sen mirar, que finalizou, como non, Wacinski. No último minuto, a estrela do Obradoiro fixo os honores o debutante José San Martín. Con 16 anos, o compostelano xa presume nun vestiario da ACB.